que para mí es una victoria, y contanos un poco si esperas de que este partido acabara con este desenlace, en qué momento crees que se va a presentar. Gracias, bueno, creo que xogamos contra un moi bo equipo, pasa que, bueno, creo que eles comezaron mellor que noso encontro, e, bueno, creo que o penalti un punto de inflexión no partido, e creo que sobre todo rompeuse pois, ca cercanía do terceiro e segundo gol. Creo que a partir de aí sí que, bueno, cambiou un pouco o partido, xa digo, creo que foi moito máis igualado ata ese momento do que parece, con moitos tramos eles mellor que nós, nos algún mellor que eles, pero, bueno, valoramos moito a victoria polo rival que é, polo campo que é, un campo moi complicado, porque solo perderan nos últimos dos anos un partido xa ascendido o ano pasado, comenzaron moi ben este ano, co cal, bueno, damoslle moito valor a esta victoria. A tarde de sábado, porque non marcará a derrota na temporada, nin na Liga, nin na Copa Federación, e non se desmarcarse con eses tres goles, ademais con moi bo entendimento con Manu Barreiro tamén. Sí, bueno, alegrámonos moitos por él, porque el cara que hubiera marcado, pero él é un xogador que, bueno, ten todas as características persoais e profesionais que espera un de calquera xogador. Creo que fixe un gran partido, igual que Manu Barreiro, igual que todos, e bueno, foi el que marcou os goles, pero bueno, contentos por el a nivel particular, pero polo rendemento do equipo a nivel xeral. Que lle dicían agora no vestiario? Bueno, estaba casi manteando, obviamente, creo que nunca marcou tres goles na súa carreira deportiva, pero bueno, xa digo, contentos pola victoria, polo traballo de todos, final Samu, neste caso, que marcou os goles, pero máis o Caña, pero nada, moi importante tamén a parada de Rabanillo, o traballo de todos. Non, pues non sei se parece que non podía chegar en mellor momento, non unha victoria así tan para a vontade de máis, pero dados ánimos para este partido da Copa. Supoño que influirá con este bo rendimento hoxe do equipo e os ánimos hoxe saídes. Sí, a ver, sempre que gañas, pois dá un plus de confianza, digamos, que sempre ben, fai nos falta, seguir, bueno, viñamos nunha boa xeira de sensacións, bueno, mellorando, e, bueno, isto confirma un pouco iso, pero, bueno, sabemos que vamos un partido da Copa nun escenario moi complicado, con un rival difícil, que non vai poñer as cousas, pois, bueno, moi complicadas, e, bueno, a ver se somos quen de gañar o partido e poder, pois, bueno, dar un título para o club, e a nivel económico tamén unha axuda importante que non está de máis. Como queres que será ese partido? Creo que moi igualado, creo que eles teñen un equipo que, ainda que están en terceira federación, teñen moitos xogadores que xa xogaron en categorías superiores, é un proxecto para, bueno, voltar pronto á segunda ref, bueno, o nivel de instalacións do club é moi bo, é de fútbol profesional, entón espero un partido moi igualado, que a xente apretando moitísimo ali, seguro, como foi neste partido do mércores Carrozas, e bueno, temos que sacar a nosa mellor versión, senón vai ser complicado gañar o partido. Partido importante por culminar, que está sendo unha excelente campaña vosa neste torneo, e economicamente tamén para o club, non? Moi interesante. Sí, a nivel mental foi balsámica, digamos, a toda agora esa Copa que, bueno, pois a nivel de adestramentos, de carga de minutos non viña ben ou non ven ben, porque son semanas que nos implica moito, este viaxe é longuísimo, pero a nivel mental veunos moi ben toda a Copa, e agora, pois, bueno, sería un colofón moi bo para iso, e, bueno, que nos dea, xa que temos que facer o desplazamento que vai ser, insisto, igual, bueno, probablemente o máis longo de toda a tempada, pois, polo menos vir cada victoria, que nos dea ese a nivel mental, pois, ese refresco para chegar nas mellores condicións o domingo, o partido de Llanera. Que cambio logo vos teña para ese inicio de temporada e agora estas 4 últimas xornadas? Quizáis esa acumulación de minutos de competición, vemos ben no sentido de consultar pezas, de facer equipo? Sí, a ver, creo que a pretempada é moi, bueno, engana moito con respecto a tempadas, probaturas non é o mismo todo, xogadores pois que chegaron máis tarde, que nos aportan moitísimo, como Selassie, Cinta, outros que perdemos o inicio, como Manu Barreiro, que se fixo, bueno, un partidazo. Bueno, intentar recuperar os máximos xogadores posibles, que se coñezan ben en competición, o destrador tamén, que ten que, bueno, acertar nas cousas que faga, que non é só cousa, parece que só é dunha parte, e, bueno, entre todos, pois, encaixar as pezas para poder rendir, e, bueno, a veces os detalles é o que cambia o partido, neste caso falábamos do penalti que para Rabanillo, outros días foi outra cousa que foi cruz para nós, ao final son pequenos detalles e hai que estar preparado para que o detalle salga a favor. Pois,
Okay.